Era a súa primeira visita a Congalsa como presidente da Xunta de Galicia, polo que a dirección da firma convidouno a asinar no libro de honra da empresa. Posteriormente, acompañado de outras autoridades, entre as que se atopaba tamén a conselleira do Mar, Rosa Quintana, ou o alcalde da Pobra, Xosé Lois Piñeiro, Rueda realizou un percorrido polas instalacións para coñecer o traballo que realiza esta firma, referente nacional na elaboración de produtos precociñados ultraconxelados de peixe e marisco. O presidente da Xunta coñeceu tamén os novos proxectos nos que está a traballar a empresa, un deles relativo á posta en valor do peixe local. Hemos enseñado al presidente de la Xunta los nuevos proyectos en los que estamos participando o que estamos creando. El más importante ahora mismo en la P19 hemos visto que queremos dar valor añadido a los productos de la pesca local. Tuvimos la suerte de asociarnos con Ribeira Peixe Fresco, con Ignacio Vázquez liderando el proyecto con un grupo de cooperativas de barcos de armadores gallegos, y ellos son los que están suministrándonos todo el pescado y nosotros ponemos la parte más industrial del proceso, y lo que estamos intentando es darle valor añadido a los productos de la pesca local. Na súa intervención, o titular do Goberno galego destacou o traballo que realiza Congalsa, poñéndoa como exemplo do bo facer do sector da pesca conxelada. Eu creo que esta é a maneira intelixente de crear riqueza, a maneira intelixente de dar postos de traballo e a maneira intelixente de aproveitar os nosos recursos, aproveitarlos ao máximo e seguir con esa marca de calidade que teñen os nosos produtos pesqueiros e a nosa industria transformadora que é tan potente en Galicia e que, da que, xa digo, hai que presumir moito máis, porque creo que das mellores empresas, sen unha dúbida, que hai en Europa en transformación de peixe, están aquí en Galicia dando moito traballo e dando moitas oportunidades e, ademais, celebro que sexa así, deixando pegada no sitio onde están en primeiro lugar. Congalsa facturou en 2021 xunto á súa filial portuguesa Sulsteis máis de 113 millóns de euros. No grupo traballan unhas 800 persoas, das que o 67% son mulleres, sendo exemplo ademais de boas prácticas tanto a nivel de sostenibilidade como a de igualdade, o que lle valeu no ano 2020 para recibir o premio da Xunta a Responsabilidade Social, na categoría de conciliación, polas súas boas prácticas.